5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba para o campiño e por diante para a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña avoa. Tiña unha peza cheia de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía a miña mai e todos os meus irmáns vivían. En fronte traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda. E no mar do mundo, cada día descubría eu unha illa. Vía o mar da miña fiestra e chegaban cornetas da Mariña. E baixaba os degraos dúas veces ao día para ir á escola e dúas veces rubíaos de volta. As mulleres, entón, usaban capa e corsé. E iamos á aldea en coche de cabalos. E a rúa estaba ateigada de pregóns, de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. E eu tiña un pacto con Deus que ninguén dos meus morrería. E o pacto era observado. Eu confiaba na perennidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco tempo se non escribese estes versos.